Aqueles que se deixen caer esta fin de semana por Noia poderán degustar ata 16 tipos de cervexa. Esta é a proposta que fan os Chiquiteiros, un grupo de hostaleiros da vila que organiza a Festa da Cervexa, que este ano acada xa a súa segunda edición. Son unha serie de locales de hostelería do casco histórico que se xuntaron xa fai uns anos e o que pretenden é organizar diversos eventos e dinamizar, sobre todo, temas que teñen que ver ca cultura de Noia, reforzar fechas que eles entenden que se deben de reforzar. E o ano pasado xurdeu a idea por parte deles de poder celebrar unha festa da cerveza, tamén un pouco comparado con outros sitios, como poden ser Alemania ou outros sitios que tamén é un mes adecuado onde se organiza isto, e sobre todo facer un fin de semana atractivo para que moitas familias ou moita xente se poida acercar a Noia en un mes que xa, ainda que o tempo nos está acompañando, xa é máis ben otoñal tirando o inverno, non? A degustación cervexeira servirase acompañada de salchichas e bombas de lombo. Haberá, ademais, hinchables para nenos e actuacións musicais de 7 grupos, entre os que destaca o tributo á ACDC que ofrecerá Riff Raff o sábado pola noite. Este ano, como novidade, celebrarase tamén o Birratrón, un circuito de probas atléticas para os máis cervexeiros. Se van a recorrer seguramente uns bares da asociación, nos cales hai que tomar unha cerveciña pequena cantidad rápido, entonces o que primeiro chega á carpa despois de recorrer todo será o campeón desa proba. Despois temos tamén outra que é 5 litros de cerveza con obstáculos. As actividades desenvolveránse nunha carpa instalada polo Concello na Praza do Tapal.